O dereito á cidade é moito máis que a liberdade individual para acceder aos recursos urbanos. É un dereito para cambiar nos mesmas ao mudar a cidade. É, ademais, un dereito colectivo máis do que individual, xa que esta transformación depende inevitablemente do exercicio do poder colectivo para remodelar os procesos de urbanización. A cita é do xeógrafo David Harvey e expresa de maneira clara e rotunda a importancia social da política urbanística. Hoxe sométese a debate e votación a revisión do Plan Xeral de Ordenación Municipal de Vigo cando se cumpren 3.486 días desde a anulación xudicial do anterior PXOM. O Bloque Nacionalista Galego defendemos, dende o primeiro momento en que se coñeceu a sentenza do Tribunal Supremo, que estábamos diante dunha oportunidade. Da oportunidade de dotar a cidade dun novo planeamento urbanístico alicerzado nun sólido consenso que permitise deseñar entre todas e todos de maneira participativa un modelo de cidade compartido. Tiñamos a oportunidade e a tarefa de dotar Vigo dun plan xeral de toda a cidade e para toda a cidade. Facendo algo tan revolucionario como imprescindível, rectificar. Rectificar un modelo urbanístico asentado en proxeccións de crecemento que se demostraron imposíveis e insustentáveis. Rectificar tomando boa nota do estourido da burbulla inmobiliaria ao pouco desaprobar o anterior planeamento. Rectificar escoitando as parroquias que se negaban e que se negan con toda a razón a seren tratadas como periferia ou territorio de sacrificio para grandes proxectos infraestructurais que só se sosteñen no papel, pero que tronzan o seu futuro e que ameazan gravemente a nosa sustentabilidade ambiental. Pero case 16 anos despois da aprobación definitiva do PXOM de 2008 con Abel Caballero como alcalde, o actual goberno municipal, baixo a mesma alcaldía, decidiu dilapidar esa oportunidade histórica, insistindo nun modelo de planificación urbanística que non está deseñado ao servizo do interese público xeral, senón que foi elaborado na escuridade dos despachos ao dictado dos poderosos intereses dos de sempre. Estamos en ningunha marxe para dúbida diante da tramitación menos participativa e máis opaca dun PXOM na historia de Vigo. Pasamos dun documento aprobado inicialmente nun pleno apresurado en agosto, que tivo a súa aprobación provisional en medio dun Nadal, a someter agora a aprobación definitiva nun pleno extraordinario que vostedes quixeron reducir ao anexo burocrático da sesión ordinaria. E cun fito insólito, este plan xeral será aprobado definitivamente, como xa sucedeu na aprobación inicial e na provisional, cos votos a prol dun único grupo da corporación. A opacidade e a falla de participación na elaboración do plan xeral foi total dende o inicio. Fixeron desaparecer o Consello Sectorial de Urbanismo, que era o órgano asesor e de participación do que facían parte todos os axentes que participan no desenvolvemento urbanístico da cidade, pero tamén e sobre todo o movemento veciñal ou as organizacións sindicais. Despois decidiron reducir o papel do propio Consello da Xerencia Municipal de Urbanismo a un convidado de pedra na tramitación do novo plan xeral. Tanto que en todo este proceso non foron capaces de levar a xerencia, a pesar de que o Benegallo reclamamos insistentemente, e de que é o máximo órgano de dirección da política urbanística da cidade, nin tan sequera un cronograma da tramitación deste plan xeral. Tanto que a inminente convocatoria deste pleno para a súa aprobación definitiva foi comunicada antes aos medios de comunicación nunha rolda de prensa do alcalde sobre o Mundial que aos membros do Consello da Xerencia. E despois decidiron enclaustrar nunha especie de cónclave secreto a equipa redactora do plan, que apenas compareceu 4 veces diante do Consello da Xerencia Municipal de Urbanismo e que a súa maior interlocución co tecido asociativo da cidade e coa veciñanza afectada foi un vídeo enlatado que quixeron facer pasar como conexión telemática naquela farsa de xuntanzas convenientemente peneiradas con parte do tecido asociativo no Verbum. Tanta vergoña senten do seu propio plan xeral, tan indefendível saben que é o seu modelo de cidade que defenden que foron incapaces de defendelo e de sostelo de maneira aberta e directa coa veciñanza nos barrios e nas parroquias. E como corolario dun plan xeral deseñado de costas á veciñanza e á propia cidade, acabaron por deixar na práctica sen efecto o proceso de información pública do propio plan xeral cun tratamento burocrático que teimou en ignorar a práctica do groso das máis de 4.500 alegacións veciñais e, o que é máis grave,
introducindo de oficio, sen que respondan a alegacións nin tampouco informes sectoriais, cambios sustanciais no planeamento inicial, sen permitir desta maneira que a veciñanza se poida pronunciar. Estamos diante dun claro abuso antidemocrático que vai moi alén das marxes legais da tramitación viva dun planeamento urbanístico. Vostedes traen a este pleno un plan xeral que en algúns ámbitos en nada se parece ao plan xeral aprobado inicialmente e o que as veciñas e veciños desta cidade puideron formular alegacións. Hai dous exemplos clamorosos, tan clamorosos como indecentes disto. A legalización pola porta de atrás dos novos chalés VIP en Cabo Estai, en primeira liña de costa, que pasaron de estar nun ámbito no seu plan inicial, con dobre protección ambiental, a se configurar en solo urbano consolidado, ou a destrucción, o arrase de 24.000 metros cadrados de zona verde na Carballeira da Barroca, en Navia, para construíren Seica o Vigo Arena. A opacidade foi tan grosa que se negaron a actualizar o visor web do novo plan xeral para que, desta maneira, a veciñanza non puidese comprobar de maneira sinxela e accesível todos os cambios introducidos. E a estafa antidemocrática chega até o punto de se negaren a convocar o Consello Social da cidade, que é o maior órgano asesor do Concello para permitir que as entidades, institucións e colectivos máis representativos de Vigo puideran expresar a súa opinión antes deste pleno. Para tentar legitimar tanto despropósito, estou certo de que na réplica, como agora na intervención inicial, o Goberno invocará todos os informes sectoriais favoráveis que recibiu o seu novo plan xeral. Mas nesa invocación, o único que demostrarán é que este plan xeral non só se vai aprobar por obra e graza do seu rodete absolutista neste pleno, senón que tiveron como cooperador necesario, nas sombras, a Xunta de Galiza do Partido Popular. Un goberno galego que, a excepción dos reparos que formulados pola Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, aplicou co novo Pexón de Vigo unha evidente barra libre. Non sabemos se por tentar evitar un novo espazo de confrontación institucional por medo electoral ou, máis ben, por compartiren obediencia aos mesmos poderes fácticos que avalan con entusiasmo este planeamento nas sombras. Estamos ante unha pinza de feito, cementada e cimentada por comúns intereses urbanísticos e armada coa complicidade de quen até o momento optou sempre pola abstención cobarde do deixar facer. Dun Partido Popular que, hai que dicilo, pasou dunha abordaxe crítica no inicio da tramitación o pasado mandato a un entusiasmo indisimulado coa súa aprobación definitiva. Escoitaremos o Partido Popular nesta sesión balbucear que este plan xeral non lles gusta, pero farano de maneira suave e xenérica, sen precisar demasiado, sen concretar demasiado a súa crítica, se cadra tamén pola economía de esforzos, permítanme a cortesía de non falar abertamente de preguiza, coa que abordaron o novo plan xeral. Insistirán, estou convencido, no que levan facendo meses, cando urxían este pleno de aprobación definitiva sobre un mantra que evidencia a súa falla de visión e de proxecto para a cidade. Mellor un mal plan que non ter plan. Esa é a posición do Partido Popular. E terán o atrevemento de vestir isto de responsabilidade cando en realidade o que demostran é que o Partido Popular non ten nada, absolutamente nada, que lle ofrecer a esta cidade. Con todo, xa lles advertimos que a súa pinza urbanística entre Concello e Xunta, entre PSOE e PP, non lles vai permitir esquivar a evidente inseguridade xurídica coa que vai nacer o novo plan xeral, que presenta eivas e inconsistencias graves, como a falta de integridade documental do propio expediente, que xa foi sinalada desde o inicio polo BNG e que foi obxecto de algúns reparos en diferentes informes, ou o feito injustificável de que vayan a aprobar definitivamente o plan xeral sen contar aínda coa actualización do inventario de bens e dereitos do Concello de Vigo, un documento absolutamente esencial para determinar o acceso a viario público que é condición chave para a cualificación urbanística. Un capítulo no que se constatan as eivas e as inconsistencias do seu plan xeral é no económico.
Neste sentido, temos que denunciar a falta de rigor e detalle na documentación económica. Os documentos económicos, as previsións que inclúe o Plan Xeral, non son nin detalladas nin obxectivas. Non inclúen unha avaliación completa dos custos de execución, de mantemento, de conservación ou de reposición das infraestructuras e equipamentos previstos, nin se consideran as variacións dos custos ao longo dos 18 anos que vostedes estiman terá de vixencia o novo Plan Xeral. O PEXON baséase nun único escenario económico, sen considerar alternativas como contextos recesivos, normalizados ou mesmo expansivos. Isto limita a capacidade de prever como as condicións económicas poden e van a afectar a viabilidade do propio plan, especialmente no que respecta ao financiamento municipal e ao seu impacto fiscal. A documentación utiliza datos rexesos, datos orzamentarios de 2004 a 2019, omitindo información chave dos anos que van do 2020 ao 2024. Unha omisión que afecta a análise da capacidade financiera do Concello para asumir os investimentos e os gastos de mantemento, así como a proxección de ingresos e gastos futuros. Os cálculos de expropiacións non seguen o establecido no marco normativo, baseándose apenas en valores de mercado e catastrais desactualizados e pouco transparentes, comprometendo desta maneira a precisión dos custos para a adquisición de terreos. O PEXON atribúe investimentos significativos, ten o atrevemento de atribuir investimentos significativos a outras administracións, pero non presenta a documentación que acredite ese compromiso. É puro fume. Aliás, o documento non analiza detalladamente os custos de mantemento das novas infraestructuras e equipamentos, especialmente en ámbitos distintos do solo urbano consolidado ou do urbanizável. Ademais, asume incorrectamente que servizos como o abastecemento de auga ou a recollida do lixo non van xerar custos agregados ao propio Concello. E o que é máis grave, examinado con detalle e rigor, o Plan Xeral non cumpre coas exixencias de leis como a 211 de Economía Sostíbel ou a Lei Orgánica 212 de Estabilidade Orzamentaria que obrigan a avaliar os impactos económicos e a garantir a sustentabilidade financeira. A falta de análise do impacto fiscal e da sustentabilidade orzamentaria pon en risco a capacidade do Concello para financiar o propio plan e sen comprometer a súa estabilidade. En palabras comuns, en resumo, a proxección económica sobre a que asentan o seu novo Plan Xeral redúcese ao que a xurisprudencia define como soños de despacho, plans urbanísticos irrealizáveis que limitan dereitos da cidadanía sen se chegar nunca a executar. Este non é o Plan Xeral que Vigo necesita. Vostedes teñen a capacidade de impoñer un Plan Xeral que insiste nun modelo fracasado, un Vigo gris, gris de cemento e o asfalto. Fronte ao que o BNG, defendemos un plan xeral que permita definir un modelo de cidade que nos faga avanzar cara a un Vigo máis sustentável e moito máis verde, máis e mellor habitável, democratizando de verdade o espazo público, vertebrando territorialmente o conxunto da cidade, deixando de castigar os barrios e parroquias e que garanta de verdade o acceso social á vivenda, mobilizando ese grande elefante na sala hoxe, que son as máis de 22.000 vivendas baleiras que existen, segundo datos do último censo de INE, na nosa cidade, incorporándoas nun parque público de vivenda protexida e social. Pero ese modelo de futuro é incompatível coa imposición de macroviais cos que van tronzar boa parte das parroquias rurais da nosa cidade. Viais que carecen de xustificación, por iso tiveron que ir inventando e agregando sobre a marcha, e que presentan enormes afeccións sociais, ambientais e patrimoniais, como o trazado da nova autovía 52, que suporá un dano irreparável á parroquia de Bembrive, ou a PO 010, cun impacto brutal en parroquias como Beade, Castrelos ou Matamá. Un modelo gris que vai impedir tamén a recuperación integral do areal de Samil, como xa estamos a ver neste momento, co erro histórico de volver a instalar un novo molote, un novo paseo de formigón, inda con maior largo, en lugar de desenvolver un proxecto moito máis ambicioso, entendendo dunha vez por todas que unha praia urbana non é sinónimo dunha praia urbanizada. Que, como xa se sinalou, este modelo pretende arrasar, ademais, con 24.000 metros cadrados de carballeira en Navia,
pero que tampouco prevé as necesarias actuacións para viabilizar na práctica o desenvolvemento de faixas de protección forestal, o chamado cinto ou anel verde, que protexa o vital pulmón verde que representan os montes periurbanos de Vigo, e que insiste este modelo en seguir cementando o noso litoral, sobre todo naqueles ámbitos máis golosos para a especulación VIP, sen garantir a recuperación plena de espazos para a veciñanza, despregando unha verdadeira senda litoral. Este plan xeral proxecta 45.000 novas vivendas, pero faino sen soster esa proxección con rigor. E o que é máis grave, desistindo, como xa se sinalou, de mobilizar as máis de 22.000 vivendas baleiras que existen hoxe na cidade de Vigo. Nunha cidade na que, como se berraba dende a rúa na mobilización diante da casa deste Concello, seguimos tendo moita xente sen casas, pero, sobre todo, moitas casas sen xente. A súa principal estafa discursiva é presentar este pexón como a solución ao gravísimo problema de acceso social á vivenda nunha cidade na que o prezo dos alugueiros incrementouse nun 50% nos últimos 10 anos, onde temos xa 5 pisos turísticos por cada vivenda en oferta de alugueiro residencial. Falan xenéricamente de 14.500 vivendas con algún tipo de protección, xogando a confundir as categorías vivenda protexida con vivendas sociais. O que non explican é que a inmensa maioría desas vivendas, agás os escasísimos ámbitos de promoción pública directa, van depender do desenvolvemento privado. Desenvolvemento que pasa por poñer en marcha macroperis, que en algúns casos levan proxectados no planeamento urbanístico da cidade desde os anos 80 e que nunca avanzaron. E que para poder avanzar requirirán de que se tramite a súa planificación detallada, a que vostedes decidiron non incorporar neste planeamento. Fíxense, se co pexón do 2008, que sí incluía planificación en detalle de todas as figuras urbanísticas, o seu grado de execución foi mínimo durante os 7 anos de vixencia, este novo plan xeral vai nacer neste sentido en claro estado de coma. É indefendíbel que neste contexto a prioridade non sexa articular un parque público de vivenda protexida e social mobilizando esa inmensa cantidad de vivendas baleiras, senón seguir a alimentar o apetito sen límite da especulación, concentrando os desenvolvementos urbanísticos nos ámbitos máis lucrativos sobre o pretexto de compactar. O camiño, en opinión do BNG, é ben outro, apostar na rehabilitación fronte á vivenda de obra nova. Compactar, señora Caride, non é concentrar a nova edificabilidade naqueles espazos máis golosos do casco urbano cun urbanismo máis denso, mentre se condena as parroquias a unha foto fixa, impedíndolles o seu desenvolvemento racional, sustentável e medido. Vivendas que precisan de servizos, polo que sería necesario ampliar inda máis a reserva de espazos destinados a dotacións, a equipamentos públicos e zonas verdes que non apenas zonas axardinadas no conxunto da nosa cidade. Na liña de facer unha cidade máis sustentável é imprescindível, ademais, un cambio no modelo de mobilidade, un cambio radical no modelo de mobilidade que priorice o tránsito peonil e o transporte público sobre o uso forzoso do coche privado. O BNG rexeitamos tamén a previsión de ampliación de algúns dos polígonos industriais que están incluídas neste novo plan xeral por innecesarios e insustentáveis. O futuro non pode pasar por seguir aumentando o solo industrial dentro da cidade. Ningunha cidade moderna o fai, senón por desenvolver plenamente a Plisán e a súa axeitada conexión por estrada e por tren. Ampliacións que, no caso do polígono de Balaídos, non ten sido nin solicitada pola súa principal factoría e que o único que engade é máis castigo á veciñanza da súa contorna. Este pexón nace como un pexón inútil para atender as necesidades da maioría social. Non vai permitir un desenvolvemento sustentável da cidade e seguirá insistindo no maltrato das nosas parroquias. Porque parte de dúas grandes ideas equivocadas. A primeira, a de reducir a cidade a un espazo, a apenas un territorio. Mais a cidade somos, sobre todo, unha grande comunidade humana. Se a familia é a primeira célula social, a cidade é a grande molécula social, o primeiro espazo onde nos desenvolvemos plenamente na nosa dimensión de seres sociais. Somos moito máis que cartografía ou que liñas delimitadas nun plano. E, en segundo lugar, parten dunha evidente, reiterada e contumaz incomprensión da realidade territorial e social da cidade. Miren, hai un gráfico dentro da documentación deste plan xeral que ilustra claramente como non entenden Vigo.
Falan de Vigo e nomean Vigo a apenas a súa améndoa central, pensando que Vigo somos eso, unha améndoa central envolvida por parroquias periféricas ás que lles podemos endosar os costes infraestructurais ou tronzar con viais innecesarios. As parroquias, señora Caride, son tamén cidade construída, son tamén Vigo preexistente e, ademais, representan 2/3 do noso territorio. A inmensa maioría, por non dicir a práctica totalidade das nosas parroquias, teñen as condicións urbanas, humanas, socioeconómicas, de dinámica histórica propias mesmo dunha vila. E vostedes as tratan como unha especie de mancha gris que envolve o seu Vigo central. É claro que este plan xeral é só o plan xeral de Abel Caballero. É claro que é un plan xeral elaborado sen escoitar absolutamente a ninguén. É o plan xeral que vostedes van impoñer co seu rodete absolutista neste pleno, pero é claro tamén que non é o plan xeral que necesitan as viguesas e os vigueses, que necesita a maior cidade de Galiza.